El partido, otra vez más hay que hablar del arbitraje, ¿no? No se entiende, digamos, el resultado final sin hacer referencia a lo que ha pasado con el árbitro y con dos jugadas como mínimo bastante polémicas. Bueno, buenas noches. Sí, yo creo que en global hemos estado muy bien, hemos hecho un gran partido, ha salido más o menos las cosas que queríamos que pasaran. Hemos podido ganarlo, igual no por ocasiones, pero sí por situaciones que nosotros hemos propiciado para poder ganarlo antes de llegar al final, que hemos estado a punto de perderlo. Pero en conjunto el partido es bueno. Y el tema de los árbitros, perdonadme, pero es que hablo todos los días, entonces ya, pero ahí está. Yo creo que no solo nosotros ni este partido, sino cualquier partido que veas, hay un lío bastante gordo con el tema de los árbitros. No sabes cuál es el criterio, no sabes por qué una vez se va al VAR, otra vez no se va al VAR, no sabes por qué se va y se cambia la decisión o por qué le llaman y no le llaman, no sabes, la verdad es que hay una confusión bastante grande. No, quizá esto alimenta y gusta para que haya con lo que escribir y lo de que hablar, pero a nosotros, a los profesionales, pues a veces nos trastoca un poco la situación porque vemos que cosas que se pitan en contra nuestra, luego a favor no se pitan. Pero estoy cansado de hablar de los árbitros, creo que no debemos hablar de ellos, no lo merecen, hay que hablar de las cosas buenas del fútbol y en este caso no lo son. Y nada más, y el partido lo hemos jugado bien, no lo hemos ganado, quedan muy pocas oportunidades, pero de verdad que estamos dolidos. Pero hemos estado a punto de perderlo al final, también es verdad, pero hemos hecho un buen partido. Buenas tardes, mister. Perdone por la insistencia, pero el primero parece muy claro y ni siquiera lo van a ver, se llevan por delante de Diarra, pero es que el segundo sí lo van a ver, ¿no? Y generalmente se cambia la decisión cuando te llaman desde el VAR, que les ha dicho algo, porque son varios los jugadores que se han acercado a hablar con él, le veíamos a usted también antes del descanso ir a hablar con el colegiado. ¿Les da alguna explicación cuando le llaman y no cambia de...? No, en el primero, que para mí es más claro que el segundo, porque en el primero hay un empujón y el portero no se queda con la pelota. El portero es el rey del área, como si dijésemos, y si en el acto de coger una pelota se lleva a alguien por delante, pues oye, pues, pero es que no es así, o sea, él empuja y el balón se queda por allí botando. Y en el segundo, pues a criterio de él, no hay contacto suficiente como para que... Tal. Es lo de siempre, dónde te para la imagen, si te la paran en el contacto, si no te paran en el contacto, si se cae en la siguiente jugada. A mí el cuarto árbitro, al cual no conozco, pero que se ha portado muy educadamente, él piensa que no hay contacto suficiente y además le saca tarjeta y le pone tal. Bueno, pues ya te digo, yo creo que estamos hablando demasiado de ellos y no deberíamos hablar de lo bonito que es el fútbol, de lo interesante que está la liga, tanto la nuestra como más arriba, y dejarlo de más aparte porque es que se llevan el monopolio de la importancia o del protagonismo y no debe ser así. Más que de jugadas concretas, te pregunto por si durante la semana sus jugadores, algunos de ellos le habían hablado sobre este árbitro, que en los números que tiene con el Tenerife le ha pitado 29 veces con la de hoy, solo ha ganado 5 partidos, no ha ganado un partido con él desde 2022. No sé si, lo digo porque ha reaccionado muy bien el equipo ante esas dos situaciones, no se ha desesperado, no se ha desquiciado ni por esas faltas ni por esas dos acciones concretas. No, porque nosotros sabemos que estamos en una situación muy, muy, muy límite y no podemos pararnos en estas situaciones. El equipo ha reaccionado bien, ahora ha estado dolido, hemos sacado un buen resultado en un campo muy difícil, sin embargo el vestuario está muy fastidiado porque sabe que el futuro hoy es un poquito más negro que ayer, cuando es un buen resultado, los demás no han ganado, pero era un partido para ganarlo. Y lo demás, de verdad, yo también estoy un poco, no por ahora, sino de atrás, que no me gusta de hablar, me gusta hablar de fútbol, estoy un poquito con sensaciones extrañas en cuanto a todo esto que está pasando. Es que no, perdonadme, pero no me apetece hablar de ellos. Es que no me apetece hablar de ellos, no son los protagonistas, aunque lo están siendo, no son los protagonistas del... Los protagonistas son los futbolistas, nosotros tampoco, son los futbolistas los que hacen, y ellos no lo son. Sin embargo, se están erigiendo en eso y vamos a ver si esto cambia para el futuro por el bien del fútbol. Hablando ya más del partido, míster, decidió apostar por jugar sin centrales puros, ¿no? Más o menos como hizo en Gijón, le salió bien esa línea de tres medias puntas tan peligrosas del Depor, casi no le generó peligro. ¿Qué le faltó hoy al Tenerife para llevarse la victoria? ¿Solamente el acierto al final con las ocasiones que tuvo? Yo creo que sí, yo creo que sí. Nosotros tenemos virtudes, la virtud sobre todo de una entrega total de los jugadores. Hoy hemos defendido hacia adelante, hemos defendido casi hombre a hombre a jugadores peligrosísimos que en el uno contra uno son de los mejores de la categoría. Lo hemos hecho muy bien, muy bien. Y arriba pues nos ha faltado el toque final, pero que realmente es lo que nos lleva pasando toda la liga. Somos un equipo bastante completo en muchas cosas, pero en la parte final, por lo que sea, nos cuesta decidir. Y ahí pues es donde los partidos, es decir, ellos sin hacer un gran partido quizá han tenido alguna ocasión incluso clara al final. Pues es eso, el fútbol, cuando juegas bien y tienes, como creo que hemos hecho hoy, y tienes ocasiones, hay que ganar. Y nosotros quizá nos falta el área contraria, nos falta un poquito. Míster, desde el coraje, desde la pelea del Tenerife contra la adversidad, el mensaje suyo es que todavía se puede, que este equipo tiene fútbol, que está demostrando que puede competir contra cualquiera, que este equipo puede ganar lo que queda, que puede optar todavía al milagro. Hombre, nosotros estamos demostrando por juego que podemos ganar. Cada vez hay menos tiempo y los contrarios ahora tendrían que fallar mucho para que a nosotros no, nos dé para llegar. Tendrían que fallar casi todos los partidos y nosotros acertar todos los partidos. Es complicado. Hemos hecho lo posible. De estos dos partidos, que nos vayamos con 2 puntos de Burgos y de Deportivo, nunca lo pensamos. Ahora, a partido visto, nunca pensamos que estos dos partidos solo nos llevemos 2 puntos. Pero es la realidad. Hay cosas que hacemos bien, pero algo también haremos mal para que no consigamos ganar los partidos. Y en el fútbol, lo más importante, a lo mejor es lo que a nosotros nos falta, ese toquecito final. Le pregunto por la entrada de Cantero y de Enrique. Da la impresión de que ha sido justo lo que necesitaba el equipo para dar ese paso adelante y empezar a generar esas situaciones de gol que ha tenido. ¿Por qué no antes? Bueno, pues porque no lo tienes tan claro, porque sabes, el equipo defensivamente estaba bien armado, estábamos defendiendo en la salida a ellos 1-1 y eso es lo principal. Lo principal es eso, que el partido se mantenga así defensivamente. Y trastocas cualquier pieza, aunque sea lejana a esa zona, y tienes miedo que por lo que sea, y llega un momento que dices, aunque me salga mal y aunque la parte de atrás se resienta, pero lo tengo que hacer. Pero te cuesta hacerlo. Y luego resulta que ha salido bien porque Cantero ha estado muy bien, ha llegado muy bien. Pero ¿por qué no hacerlo antes? Pues porque los entrenadores a veces le damos mil vueltas a las cosas y la hacemos un poco tarde o a veces un poco antes, nunca sabes. Se ha quedado míster sin hacer dos cambios. Marlos entró también muy, muy al final. ¿Le estaba gustando lo que estaba viendo? ¿Por qué no movió más el banquillo? Sí, a mí me estaba gustando el partido, sí. Los cambios que podía hacer o que tenía planteado hacer, al final los tres de arriba los cambié y los otros dos cambios normales son dos del centro por agotamiento de tanto que corren. Estaba Fabio, estaba Teto, podían meter algo acá. Y lo dudé, pero es que los veía bien, los veía bien. Entonces a veces cuando los ves bien, dices, pues hago menos cambio, pero que el partido siga así. Y es así. A veces haces cambios porque ves a algún jugador mal, pero no ha sido por eso, los he visto bien y no los he querido hacer. Hace algunas semanas, cuando la situación era todavía mucho más complicada, le preguntábamos por la gestión emocional del grupo, por cómo está sobrellevando esa situación tan complicada para usted, que además tiene el feño, que es de la casa. ¿Cómo la está llevando ahora? Da la impresión de que los últimos resultados, las últimas actuaciones del equipo han levantado el ánimo de todos. ¿Usted cómo lo está llevando y cómo lo está llevando el grupo? Hoy está tocado, hoy el grupo está tocado. Sí, yo no creo que con esto diga algo que sea malo para el grupo, porque intentaremos levantarnos la semana, pero hoy de verdad en el vestuario hemos hecho un buen partido y no ha valido. Hoy el equipo está, lo ves, tocado, tocado porque son dos partidos que yo creo que hemos merecido más, saben que queda poco tiempo y ahora estaban jodidos. Y eso que los hemos felicitado porque el partido que nosotros planteamos, que el cuerpo técnico planteó, ha salido. Ha salido. Yeremay no lo ha tocado, Mella tampoco, o sea, no lo ha tocado. No han jugado como ellos quisieran, Nos hemos adelantado en muchas ocasiones, hemos defendido muy adelante, hemos tenido cierta llegada, pero el resultado no es bueno. Hoy era un partido que a mitad de temporada estamos contentos, nos vamos a cenar contentos y, sin embargo, el grupo está tocado. ¿Una pregunta más? Gracias. Hasta la próxima. Como queráis. Preguntas. Hola, que tal? Boas. Óscar, son Javi Torres da Radio Galega en directo no Galicia en Goles. Como defines este partido tan extraño, tan raro, con tantas imprecisións, con tantas perdas de balón, esbaróns? Un partido moi extraño. Boas noites a todos. Pois sí, estábamos analizando aí dentro pois o partido e creo que máis alá das circunstancias a nivel táctico que sí, que tardamos en interpretar a presión do rival e tardamos en ter a tranquilidade para interpretar que nos trataban de orientar que o dianteiro, neste caso Miquel Mesa, pois trataba de orientar os centrais e que tiñamos que eliminalo pois xogando esa superioridade numérica, pois aparte de que tratamos de interpretar eso, sí é certo que hubo demasiadas imprecisións polos dos lados, eso xeraba pois certas dudas por parte dos futbolistas, bueno, pois a verdad que non houbo moita continuidade nos dominios do partido, non? Hubo moita alternativa, bueno, sobre todo porque creo que pola nosa parte, creo que si cometimos demasiados erros con balón que lle daban opcións ao Tenerife de facer situacións de ataque, de 3 para 3, despois hubo un momento na segunda parte na que hubo tres ou catro idas e voltas, bueno, creo que hubo demasiado descontrol, bueno, por un pouco provocado por todo eso que dis, non? Pero bueno, a partir de aí, pois creo que o equipo non estuvo ben, creo que hoxe non estuvemos a un bo nivel nese aspecto, bueno, pois tratamos de con máis corazón que cabeza, pois na segunda parte, pois tratar de facer un gol, de acercarnos á portería contraria, de tratar de ter máis dominio de pelota, pois, bueno, pois, cos cambios, e ao final, bueno, pois non fomos capaces, bueno, certo que hubo un arreón aí ao final nos últimos minutos, pero non fomos capaces de sumar tres puntos que queríamos, que bueno, pues, creo que o equipo polo esforzo merecía, pero bueno, non estuvemos moi acertados e creo que estuvemos un pouco espesos en xeral, non? Que tal, Óscar? Fran Hermida, en directo en Carrusel Deportivo Coruña. Quería facerche unha pregunta dobre, unha por eso último que dicías, non? Sobre todo por esa segunda metade onde o equipo arranca ben, logo veñen moi bons minutos do Tenerife con intervencións aí de Elton e a raíz dos últimos cambios outra vez volvedes a acercarvos á portería rival, non? Un pouco cal é a explicación desa montaña rusa e tamén che quería preguntar, bueno, con 50 puntos se soe dicir que é a barreira, non? Onde a partir de aí se consigue a permanencia. Outro día nos dicía Fernando Soriano en Miranda de Ebro que se falaría de planificar a tempada cando estiveran todos os obxectivos da temporada conseguidos. Non sei se hai obxectivos novos, se che comunicaron que hai obxectivos novos ou se está o obxectivo conseguido. Bueno, por unha parte, creo que ese descontrol, non, provocado sobre todo por esa ida e volta, por esa tamén, como falábamos antes, por encadenar pois eses desacertos, non, sobre todo na situación con balón, cando na segunda parte, despois de facer os cambios, pois é certo que temos moitos xogadores de carácter ofensivo no campo e que nos fai querer atacar rápido, querer cada vez que había un roubo atacar rápido e moitas veces precipitarnos, e creo que ese descontrol nese ida e volta, pois creo que non era a intención, sino a intención era ter máis dominio de balón, pois acercar a Soriano a creación de xogo desde atrás e a partir de aí meter un xogador por diante con máis mobilidade e que nos axudara tamén na presión, que estábamos perdendo un pouco de ritmo na presión e non éramos capaces de apretar o Tenerife na súa saída, pero eso, bueno, xerou pois máis, creo que pouco máis de precipitación, non? E sobre todo por dentro, toda esa presión que necesitábamos saltarnos os xogadores de dentro, porque o Club Deportivo Tenerife nos emparexaba dentro e daquela necesitábamos saltarnos eses xogadores para xogar a esas espaldas, e aí estuvemos moi desacertados nesa situación. Bueno, de aí bueno, pois ese ida e volta, ese descontrol, non? Creo que depois decimos cambiar o punta polas condicións para xogar un pouco máis sobre Barbero e que a partir de aí se puxeran os xogadores de banda e máis xogadores de dentro a cara para poder bueno, pois xogar a partir de aí. E creo que, bueno, recuperamos un pouquiño ese control. Depois a lesión de Villares nos fai agotar os trocos, quitar o futbolista que no medio campo nos facía máis un pouco de equilibrio e aí, bueno, pois tuvemos que modificar máis cousas para seguir tendo ese equilibrio, porque creo que o equipo que tuvese máis equilibrio pois era o que podía levarse o partido, dado que ese descontrol que había pois, bueno, pois facería que se algún dos dous era capaz de posicionarse en campo contrario, de evitar as contras do rival e de a través da pelota atacar a área contraria, pois tería máis opcións de levar o partido, non? Bueno, ao final non fomos capaces, pero creo que sí ese arreón final, que a xente que entrou desde fora, que entraron ben, que entraron ben no partido, bueno, pois nos pudo haber dado ese premio, non? Pois polo que decías ti ahora, bueno, pois son 50 puntos, pero non estou pensando nin si os 50 este ano chegan ou non chegan. A verdad que estamos, teño na cabeza o partido, valorar o que se fixo mal, o que se fixo ben, tratar de analizalo, e xa verá tempo para quedan seis xornadas, quedan 18 puntos, quedan, bueno, pois moitas cousas en xogo. Vemos que a categoría está extremadamente igualada, que hai moitos empates, que hai moitos partidos que se deciden por pequenos detalles, e nós temos que seguir traballando neso, temos que seguir construindo pois un equipo forte, un equipo estable. Bueno, creo que levamos unha boa racha de resultados en canto a non perder, en canto a ir sumando cada semana e bueno, pues, para esta categoría ese tipo de rachas é difícil de encadenar. Estamos tamén dándolle estabilidade pois ao aspecto de encaixar pouco. Creo que na segunda volta somos, xunto con outros dous ou tres equipos, os menos goleados, co cual a partir de aí medrar nesa estabilidade para que os nosos xogadores de ataque que teñen esa capacidade para facer desequilibrio no situación dun contra un, pois estean máis liberados, non? Buenas, mister. Primero una rápida. ¿Qué le pasó a Diego Villares? Que decías que se fue lesionó. Tiña unha molestia no xeonllo, bueno, pois ao principio intentou aguantar, pero despois xa non, faltando 15 minutos ou creo que algo menos, 12, pois xa, bueno, pois avisou que tiñamos que cambialo e daquela, bueno, pois aí intentamos fortalecer con dous trocos, non? Metendo a dous xogadores frescos no medio do campo para un pouco sustituir a ausencia dun seis natural, non? Que non tiñamos no campo nese momento. Justo con esos dos cambios, no sé si visto desde fuera, que siempre es mucho más fácil, ¿te arrepientes de que no hayan entrado antes Hugo Rama y Genro, que le han dado aire fresco al equipo y casi esos mejores minutos han llegado cuando han entrado al campo? Sí, no minuto 60 ou supera que todos os minutos que estuveron no campo tiña eso, pois evidentemente sí, o que pasa que os cambios un os decide antes de que pasen as cousas. Seguramente se hubiéramos encaixado un gol nun córner ou nunha situación, bueno, pois falaríamos do contrario, non? Bueno, analizar, sempre se analiza no momento no que pasa, había xogadores con algunha molestia e tiñamos que aguantar un pouco porque, bueno, pois, non sabíamos os que todos iban a aguantar hasta o final, porque, bueno, pois, e sobre todo porque hai sempre modificacións no partido, hai modificacións, pero sí é certo que se superamos o que vai pasar cos cambios antes de facelos, outro galo cantaría, non? Hola, mister, que tal? Boas noites. Adrián Menéndez, estamos en directo en Radio Marca. Hoxe un partido máis con polémica, como os anteriores, nesta ocasión, pois, beneficiado o Deportivo, entre comiñas, non, digamos. Como viches esas dúas xogadas? Tanto posible penalti de Elton sobre Diarra como o outro de Luismi Cruz, no que se chama o VAR. Quería saber se en algún momento no banquiño pensastedes que se podía pitar ese penalti. Bueno, non acostumbro a falar desa situación, xa sabedes que eu intento apelar sempre aos criterios do VAR, é o que intento falar, non tanto das decisións que se producen. Supoño que estamos acostumbrados a queixarnos sempre pois cando nos perxudican e cando nos benefician non. Non vou entrar nese erro de intentar valorar as actuacións arbitrais, porque creo que todos temos para queixarnos. Levamos un ano bastante complicado co VAR. Eu sempre apelo a aclarar os criterios, máis que falar dun erro ou non nunha situación determinada, porque, repito, creo que si falamos de cando nos perxudican, pois cando nos benefician falará outro adestrador. Entonces, bueno, non entro neso. Eu creo que a xogada bueno, pois a de Helton non a vin, a verdad, non houbo nin a vin siquiera. E a outra, bueno, creo que desde o meu punto de vista que non había nada, non? Pero bueno, pero quero decir que non creo que debamos de entrar neso, porque creo que todos temos moito que falar seguramente si vamos a analizar as veces que nos perjudican, non? Venga, la última aí, Sergio. Que tal, Óscar? Sergio Pascual, Radio Nacional. Falabas ao comezo da túa intervención sobre as imprecisións do equipo. Non sei se atribúes esas imprecisións ao traballo do Tenerife, pero tamén de unha certa sensación de que o equipo estaba moi canso, se cadra con falta de forzas, ou non sei se hai outras razóns que descoñecemos que teñen que ver con ese baixón físico do equipo, sobre todo ao comezo bueno, na primeira parte, pero tamén na segunda. Claro, se é na primeira parte non teríamos esa sensación dese baixón físico, non? Creo que máis que nada, dixen a semana pasada que a estas alturas da tempada creo que todos os equipos e todos os xogadores pois evidentemente levan nas súas pernas moitos quilómetros, evidentemente pois ao largo dunha tempada sempre se vai acumulando un cansancio xeral. Temos en conta que nós temos un equipo moi novo, con moita xente que debuta na categoría, que se tuvo que adaptar a este ritmo da categoría. Bueno, pues creo que máis alá deso, creo que o momento que un sinte no campo vai máis relacionado co que pasa, co acerto ou desacerto, que ca sensación de cansancio físico, sobre todo cando na primeira parte tamén estuvemos desacertados, non? Se hubiera un baixón continuo nos últimos minutos, pois poderemos falar un pouco deso, pero creo que non é así, creo que vai máis relacionado ca sensación que temos co xogo, non? E a partir de aí, pois valoramos, non? Seguro, creo que non hai moita diferencia nese aspecto co día do Cádiz, en cambio, pois como nos últimos minutos tuvemos ese momento bon que fixemos gol e que, bueno, cando fas gol parece que todo está un pouco máis, que todos estamos un pouco mellor, que nos dá que ese depósito pois se enche un pouquiño máis. Creo que vai máis alá en sensacións, tendo en conta que, bueno, pois levamos, creo que son 35, 36 xornadas de liga e que evidentemente con 36 xornadas pois todos os equipos, todos os xogadores pois teñen esa acumulación de minutos no corpo, pero repito, creo que foi máis unha sensación do xogo que do aspecto puramente físico, non? Vale. Venga, gracias.